€3 para o piragüismo Rías Baixas no galego de Barco Dragón. Os boirenses firmaron un gran campeonato logo de sumar tamén unha prata e un bronce. As augas que bañan Praia Xardín acolleron este sábado o Campeonato Galego de Barco Dragón, modalidade na que os boirenses do Club Piragüismo Rías Baixas destacan e volveron a demostralo logo de que 8 remeiros do club regresaran dos Xogos Mundiais de China con 2 bronces. Nesta ocasión competían na casa e a nivel autonómico e das 8 probas que se disputaron, os do Barbanza impuxéronse en 3. Estamos aquí un total de 8 clubes de toda Galicia, dos que temos esta especialidade. Bueno, contamos con un total de 200 palistas entre todas as categorías. Ahora están paleando as embarcacións de 10 tripulantes, en un ratiño xa van a salir a remar as de 20 tripulantes, que son un poquinho as máis espectaculares por o número de xente no que vai paleando. Esperemos que o campeonato siga así como está indo hasta ahora, un día espectacular aquí na Praia de Barraña. Na que tamén se congregou moito público para non perderse a competición, modalidade que cada vez ten máis seguimento, crecemento e visibilidade. A verdad que a modalidade, esta especialidade de Barco Dragón, cada vez está indo a máis, está medrando, xa se está vendo nos campeonatos de España tamén, que no último campeonato de España había un total de 900 palistas, bueno, cada vez está medrando a pasos axigantados, vale? E nos campeonatos galegos, o ano pasado só houve unha proba, este ano xa houve 3 probas do campeonato galego, cada ano pois está medrando, os clubes están apostando por esta modalidade, porque a verdad que encontran, por exemplo, en palistas de categoría veterano, pais dos rapaces que nunca practicaron piragüismo, pois poder compaginar co fillo a práctica deste deporte. Ademais, os palistas boirenses están a demostrar un gran nivel en competición internacional, un escaparate máis que destaca para atraer a máis deportistas. A selección española de Barco Dragón está colleitando moitos triunfos nos últimos anos, dende o Campeonato do Mundo do ano 2022, que se colleitaron 2 medallas de bronce, no Campeonato do Mundo 2024 a medalla de ouro, campeóns do mundo de Barco Dragón, e agora nestes últimos World Games, nas que se conseguiron as 2 medallas de bronce. A verdad que estamos sendo un reflexo no resto de palistas que practican, e a verdad que se está notando que a xente se está motivando un poquinho máis a practicar este deporte. Neste campeonato de Galicia, os remeiros do Rías Baixas Boiro foron os mellores en 3 probas e completaron unha actuación máis que notable con 2 podios máis, firmando tamén un segundo e terceiro posto.